Este é Luís Taboada, un veciño de Chantada que organiza para mañá na vila de Chantada unha marcha contra a empresa Monsanto. Monsanto é unha empresa que está facendo moito daño no mundo porque queren, queren ter a xente collida pola alimentación, non sabes? E a alimentación ainda pode ser máis fastidiado que as bombas, entendes? E non, claro... Si te a unha persona que non pode comer e tal, que, que e, e, incluso pode se suicidar, entendes? Na India, carallo, suicidanse, suicidanse os pais de 25 anos con 10 fillos. Con 10 fillos, porque non teñen cartos para pa mercar os servicidas. Para mercar os servicidas, para pa, pa, manter os cultivos de Monsanto, entendes? Dos, dos, dos transgénicos. A marcha que se organiza para mañá vai ter lugar en todo o mundo, enxantada organiza a Luís, que tamén se ve perxudicado polos servicidas. Aí que enxantada, home, aí que enxantada, estou non organizando eu porque, coño, eu son medio apicultor, e eh, vexo que as abellas que xa afecta tamén os servicidas, ises de Monsanto, eh, os rundus, e eh, todas esas cousas, non sabes? E os transxénicos, a semilla, a flor, a flor do, do, do millo transgénico é distinta que o millo natural, entendes? O millo transgénico é unha cousa horrorosa, por eso, porque, coño, pois, eh? porque están contaminados por herbicidas e por, e por cousas desas. Eh. Para máis información, este chantadino recomenda ver uns documentais que se fixeron para amosar esta controversia que existe coa maneira que tende a traballar esta empresa. Hai uns documentais que, que poñen moi ben en Youtube, salen en Youtube, eh, que son El Mundo Según Monsanto. El Mundo Según Monsanto. E hai unha rapaza, aí, bueno, unha, unha francesa, eh, Marie, eh, Marie eh, Robain, María Robén, que é autora de deses, deses, de documentais, non? E hai, pois, anos desde, desde cinco minutos, dez minutos, eh, hora e media, dúas horas, entendes? O sea que aí podes informarte do que eu xa vin varios, están moi ben, moi ben, moi ben. A marcha será mañá sábado ás sete da tarde, e sairá diante do bar centro na rúa Leonardo Rodríguez en Chantada.